Deixose a luz 1:13 do mediodía, pero seguimos facendo repaso, facendo balance. Alba, acabamos de ter acceso a unhas imaxes en exclusiva do que aconteceu nese lugar onde te atopas, unha ferretería en Sarria, que polo que nos dixeron as autoridades nestas últimas horas debeu de ser a excepción, porque dixeronos que foi unha noite en xeral de comportamento modélico por parte dos galegos e das galegas, pero nesa ferretería recibiron a visita dos amigos do Alleo e temos imaxes exclusivas que o atestiguan, non? Sí, compañeira, foi un veciño que gravou todo o acontecido cando veu salir o ladrón por o oco polo que entrou, agora mesmo está tapado, pero polo mesmo oco polo que entrou, saiu co botín, non se cortou un pelo. Como foi o que ocorreu, Alicia? Pues nada, estábamos ya na casa, na cama, y unos vecinos tocaron la puerta diciéndome que habían reventado el cristal de mi tienda y que habían entrado a robar. Entonces bajé y me encuentro a todos los vecinos aquí diciéndome de que había sido una persona que con un carro de compra que lo llevaba lleno de mercancía y que unos vecinos lo iban grabando por detrás, que había un vídeo. Que foi o que levou? Llevó unas rebarbadoras de marca a batería y unas de ella eléctrica. Llevó dinero en efectivo, otra caja que también contenía dinero y algo de ropa que se ve perfectamente en el vídeo, que lleva la ropa nuestra tapando las cosas. Serían aproximadamente, compañeiros, uns 1.500 euros en 500 euros, perdón, en, digamos, en material. Estábamos a dicir, o chamativo é que saiu co carriño, non lle importou nada, incluso gravaron os veciños e deulle completamente igual. Nada, le contestaban mal a los vecinos y nada, que a él le daba lo mismo. Compañeiros, pero eso non é todo, porque claro, cando eles se enteraron do que aconteceu, teño por aquí a Tito, pois que el chegou aquí e ti dixeches, a min non me van volver a roubar, eu vou pasar a noite aquí atrincherado. Pasei a noite todo atrincherado aquí hasta las 8 da mañana que me fui. Tito, eu perdoa pola expresión, pero botáchelles uns ovos, porque estar aquí a oscuras, sen móvil, sen nada. Bueno, la desesperación a veces te llega a hacer cosas imprudentes y después pensé si es una cosa imprudente, pero hecho está. É que vamos a ver se podemos por aquí, compañeiros, estábamos a falar tanto do kit de supervivencia, pois vou vos enseñar o kit de supervivencia que Tito montou aquí, ven por aquí conmigo, a noite do atraco. Aquí foi onde pasaches a noite, non? Aquí foi onde pasei a noite. Isto foi o que usaches de colchón, non? Sí, 5 estrellas. E vemos por aí tamén pois a bolsa con mantas. Una manta e unha almohada e agua. Supervivencia total. Pero non usaches moito porque, compañeiros, non pegaches ollo porque intentaron volver a entrar. Intentaron volver a entrar, yo andaba yendo para atrás que sentía ruidos, ya me imaginaba ruidos en todos los sitios y andaba con un farol bien grande, bien potente de 50 vatios y a eso de las 4 de la mañana sonó la alarma que ya estaba, en ese momento estaba funcionando y vine a ver. Y fui por la otra puerta para ver, pero bueno, ya no vi nada. La alarma se apagó sola y no pasó nada. Luego, al rato llegaron 4 chicos, pero eso creí debía ser una bromita, porque se arrimaron al escaparate y dijeron, mira, está abierto. Rompieron el cristal, vamos, y yo temiendo que rompan el otro cristal, y los vi que eran chavalitos, que iban a hacer más que nada una maldad. Les prendí el foco y cuando le dio el foco, patitas para que te quiero, ¿no? Y todo esto, lo de la alarma me enteré, yo no me enteré de nada, creí que había sonado porque había sonado, pero al otro día cuando vinimos, mi mujer me hizo notar, mira, no está la cadena ahora, nos habían roto la cadena y habían roto el candado, que los restos quedaron ahí afuera, que los llevó la Guardia Civil, y eso fue a las 4 de la mañana. E non foi a mesma persoa que intentou acceder, é dicir, foron outros que intentaron tamén aproveitarse dunha noite, pois eso, de desconexión, de oscuridade. Sí, foi unha noite movidita. Bueno, supoño que evidentemente todas as probas xa están na policía, pero como estades vos, pois eso, 48 horas despois?
Yo O resoplando. susto no corpo, supoño, non? E No, yo cansado. resoplando, sí, cansadísimo y un poco, bueno, estresado, estrés al máximo, pero hoy estoy como un pelín relajado, como que me da lo mismo. Tomar un café que dos. Pois nada, descansa, porque menuda noche, compañeiros, menuda noite que tiveron que pasar por aquí tanto Alicia como Tito, porque pois xa estamos a ver que a xente en horas de oscuridade pois intenta aproveitarse de todo. Alba, bueno, enhorabuá polo traballo, a obtención desas imaxes, estamos aínda procesando aquí na mesa esta escena que acabamos de presenciar. Bernardo, ahora analizamos aquí cos colaboradores neste contexto, non, do que estábamos a falar, desta locura xeral que se produxo, sobre todo para buscar alimento, non? Volvimos tolear no súper e nas tendas, Rocío. Quizáis en menor escala, pero 5 anos despois da pandemia semella que volvimos a acudir ao súper e as tendas masivamente a comprar en cantidades industriais. Levamos pilas, botellas de auga, radios, lanternas, conservas, arroz, pasta, candeas ou chisqueiros, ata chegar a esgotar en moitos casos o stock de algúns produtos. Tamén enchemos de novos carros de papel higiénico, por efecto psicolóxico máis que por necesidade real, non é? Que situacións xeraron estas compras compulsivas, este horror no hipermercado, como di a canción da Lasca? Pois longas colas e tensión entre clientes que se sumaban aos problemas derivados pois xa da propia apagada. Caixas registradoras fora de servizo, sistemas de pago con tarxetas inutilizables, dificultades na cadea de frío, pero é que 24 horas despois a situación se repetía. Volvimos ver onte carros cheos de xente facendo acopio deses produtos, ou mesmo onte en directo viamos a Alba nunha ferretería da Coruña onde seguía a cola para comprar radios a pilas. Venderon aquí, ollo, máis de 500 unidades. E que nos debería ensinar todo isto? Pois que a planificación é clave para evitar o pánico e as multitudes. A autosuficiencia gaña valor, hai ter un horto caseiro, cantos quererían, non? E que hai que levarse ben cos veciños, que nunca se sabe cando podemos precisar deles. Como está a situación hoxe? Seguimos a comprar grandes cantidades de produtos, de alimentos, imos ver como está a situación na coruñesa Praza de Lugo. Rocío Padín, hola de novo. Encargaron os comerciantes máis cantidade, tiveron que desbotar, ou seguimos os consumidores enchendo a alacena? Pois sí que tiveron que pedir a máis cantidade de mercancía para aquí. Estamos ademais nunha tenda que vende produtos de aves. Estamos aquí con Toñi. A ver, como vendechedes, como viviches toda esta situación? Pues nada, moi tranquila. Cerramos a las 2, nos fuimos. Estamos a falar do luns, non? Sí, e casi acabamos toda a mercancía sin problema ninguno. Pois o luns, cando marchachedes, xa sabíades que ibades a ter que desbotar toda... No, ni de broma. Quedaba moi poquito, pero ni de broma contábamos con nada de eso. E o martes, cando chegachedes? Pues todo lo que nos quedó, limpiamos cámara, limpiamos todo y prescindimos de toda esa mercancía por precaución. No porque la mercancía no estuviera buena, sino por precaución. Tivechedes que desbotarlo absolutamente todo. Todo, pero por precaución, no porque no estuviera bueno. A ver, yo tengo un lema, si el producto no vale para mí, no vale para mi cliente. Ese bo lema, Toñi. Mira unha cousa, e agora que chegan estes días festivos, que é o que máis está a vender por aquí? Bueno, pues hoy nos tocan los huevos, que ha hecho la compra online, y estamos con el churrasco y los arroces. Deshuesamos el zanco completo para que no haya huesos. Y después tenemos este corte para poder hacerlo para el churrasquito. Que sabia eres, Toñi, moitísimas gracias. Déxeme preguntarlle por aquí á xente, a ver, que é o que máis estamos levando ahora? Pois para os pedidos online están pedindo sobre todo a través de equivos moito polo, ovos, bastante peixe, froita, verdura. Pois xa están a ver, compañeiros, que aquí no mercado os clientes estánse a poñer as botas. Bueno, pois así está a situación no mercado, 1:22 minutos, claro, unha cousa é a locura do hipermercado, non, que cantaba Lasca, querido Pepo, e outra cousa é esa escena que víamos aí en Sarria, que dicíamos que foi un pouco a excepción nunha noite tranquila, aínda que non sei se montar un campamento de vixiancia como fixo Tito unha boa idea, Moitas veces falamos aquí dos roubos de oportunidade. Cando hai un apagón e moitas das reixas dos negocios son eléctricas e non se poden baixar, pois hai moito aproveitado, pero claro, este caso é absolutamente espectacular. Eu non sei se podemos recuperar, compañeiros, esas imaxes que gravaban os veciños
que tamén non só é que estivera de garda o dono desa ferretería, é que se puxeron os veciños a gravar. Eu teño... E unha iluminándolle a cara cunha lanterna. Esas imaxes en Príncipe que lle estamos que eu teño visto paparazzis da prensa rosa perseguindo con menos luz a famosos que a este señor que vai roubando. Pero ademais, non? Que se ia cas cousas. Dáballe exactamente igual. El iba co botín que levara e dáballe exactamente igual. Parecía aí unhas declaracións A sensación é o que estou recollendo algo que me quedou pola tarde ali. Eu non pensaría que... Isto foi unha compra online que xa tiña pagado. O veciño apuntando ca linterna a cara do... Increíble. É extraño que a xente non se lle tirara encima, porque normalmente que os señales vale, pero que diría, oye, tía, onde vas? Que algún non se lle tirara encima, porque ti se me rouba... Ou que el reaccionara violentamente. Claro, eu se vexo que rouban ao meu veciño, pois, jolín, porque que non me fagan a min, eu tiraríame encima. Que vai dicir este home agora? Unha imaxe, dende logo, impactante. Agora, na policía, que vai dicir? Unha imaxe impactante que nos deixa pois esta noite de apagamento que seguimos revisando aquí no termómetro. Temos xa aí do outro lado a Félix Caramés, porque claro, seguimos falando con expertos, agora toca facer un pouco balance de que facer co que se nos puido, por exemplo, desbotar durante esas horas. Hai opción de reclamar? Bueno, bons días, antes de nada. Opción de reclamar sempre hai. O que pasa é que hai que saber ben quen é o responsable do problema ou do prexuízo que tuvemos neste apagón. Hasta ahora, nas últimas horas, estáse falando moito do orixe. Estáse valorando, estáse investigando, estáse facendo suposicións, pero o orixe é unha cousa, e a responsabilidade dese apagón e deses prexuízos é outra moi distinta. É dicir, todos estes autónomos que tiveron que pechar perdendo cartos por mor do sucedido, crees que poderán nun determinado momento, cando se determine definitivamente que puido pasar, reclamar a alguén? Sí, eso tamén non me cabe dúda. O primeiro, para min, o primeiro paso é o máis sinxelo, é, se estás asegurado, pois, contra o teu seguro, pedirlle a cobertura que teña, que seguramente tes coberto, se eres autónomo, se tes un negocio, seguramente no teu contrato de seguro, de cobertura, tes estes tipos de problemas, pois, por apagóns, problemas eléctricos, etc. E despois, unha vez que te dirixas ao teu seguro e poidas lograr a compensación, que non digo que vai a ser fácil, porque os seguros tamén presentan sempre moita guerra, xa o seguro despois, no futuro, se encargará de repetir o que tivo que pagar a quen sea do seu asegurado contra o responsable final, que neste caso ainda é o que dicía, estás a valorar se Rede Eléctrica Española, se algunha distribuidora concreta, se plantas xeradoras, incluso o Estado. Non se sabe. Como é un asunto moi complexo, por último, pódese aducir, como pasa ás veces cando hai un temporal ou un suceso extraordinario, non? Pero ao final, librarse de pagar, para entendernos. Claro, son circunstancias extraordinarias. As circunstancias extraordinarias casi están reguladas como eximente de responsabilidade en multitud de contratos. O máis coñecido, o máis habitual é nas cancelacións de voz. Cancelacións de voz que neste día tamén houve multitude, non sei hasta que punto cantas. As cancelacións, se non se deben a circunstancias extraordinarias, que podía ser esta, ten dereito a reclamar a persoa afectada unhas compensacións que hai automáticas. Neste caso, por circunstancias extraordinarias, o que ten a obligación é de ter unha asistencia que é comida, bebida e incluso aloxamento, chegado o caso. Pero sí, as circunstancias extraordinarias é un recurso moi acollido para as empresas. Claro, pois haberá que ver e, sobre todo, ler esa letra pequena das pólizas, non? Que nos poden salvar dun determinado momento. Félix Caramés, abogado, moitísimas grazas por atendernos. Nada, a vos, bons días. Bueno, que situación tan complexa, non? E que mágoa, ademais, para os establecementos, non? María, como teu, salóns de peiteados, tantos establecementos, imos sector, abrimos a se che parece